somos de Zamora, pertenecemos á provincia de Zamora. Pero, sin embargo, falamos galego, non temos problema ningún, creo eu. Bueno, aquí temos palabras moi raras, pero temos que conservar. Hai que conservarlas. Horacito. Horacio. Firma aí o do Anteplan. É de por aquí tamén? El de Misende ou el de... Eu, de Misende. De Misende tamén. Eu son internacional, pero bueno, son de Misende. Por onde reparto? Eu reparto parte de Puebla, pois en Lubián abro o buzón para envío esta mañá ali. Pero para Galicia non? No, de momento non paseamos ainda para ali, non sei, non tardaremos. Para Galicia. Porque, claro, porque mira está o Castromil de aquí e o Castromil o outro están separados Claro, por o Rigueiro. Por o Rigueiro Así é e a moitas cousas consigan de Galicia. Había que quitar esa raya que temos. Esa raya que temos e xa somos Galicia. Eu pola miña, sí. No, pois mira, a xente non sei, a mismo Castromil que sempre están moitos dicindo tal, pero eu penso que se foran unha votación non querían. Non querían pasarse a Galicia, non sei por que será. Non quería, non sei. No, o Castromil non. Eu Non sei, queda algo... Aquí somos castellanos nada máis. Falas non é o galego, é un gastrapo por aquí, un idioma así noso que non ten nada que ver co galego, ni moito menos. Entón sentimos un pouquiño agobiados por os galegos. Sabemos que hai xente que non mira eso, ni moito menos, pero hai esa xentiña que queren invadir hasta lá, hasta Río Negro do Puente. Eso son tonterías, eso nunca foi Galicia, nin será, nin un carallo, eso non ten nada que ver coa realidade que temos hoxe en día. Todo circula en torno ás grandes linguas internacionais, fundamentalmente en torno ao inglés. Sálvanse as linguas escandinavas porque teñen recomendación, de maneira que hai un premio Nobel islandés, por exemplo, que é imposible que fora un irlandés en Gaelic. Pero iso pa que carallo é iso? Para que se escoite. Pero é bo, ruido. Pero vamos a ver, pero que é o cine, coño? O cine independiente, o cine moderno, as cámaras que bailen, carallo, e así, apegando chimpos, e todo nervioso, e os ruidos dos coches, entonces que carallo que queres facer un estudio? Aquí un plató, coño. Non por Dios, que tiene el plató. Nada, non hai plató. Isto ten que ser reality. Ah, non, vai estrearse no Festival de Cine. Reality, como digo, reality. A importancia, se iso se conseguise que mo dieran a min ou que lle dieran a outro ou a outra, sería algo bo para un recoñecemento internacional do galego, pero iso para min parece moi utópico, non hai posibilidades. O padre Sarmento, alrededor de 1740, concibe a lingua galega como unha lingua superior de cultura. Descubre que ten un pasado literario, fundamentalmente nas cantigas de Santa María, que el aprecia moito. Sabe que o galego xa é diferente que o portugués. A literatura e a cultura e a conciencia nacional de Galicia nacen con Sarmiento. E curiosamente, el non naceu, digamos, na Galicia administrativa, non? A familia sí. Tal... No, el naceu en Vilafranca do Bierzo, que é tan Galicia como pode ser Vigo, máis ou menos. Case a xente que fala en castelán en Vilafranca é o mesmo que fala en Vigo. E polas mesmas razóns, é territorio galego. Esa historia de que naceu fora de Galicia é incerta, non? ¿Sabes qué? Fue violadas. Sí, aí ou arriba. Estamos aquí e temos un Foi culpa da señora. Eu tiña outra reservada e dixo que aí que se tiña que sentar. Que queres que faga? Que me pegue con ela? Vale. Collille aquí por músicos que se
de todo o que é o galego que non está na Galicia oficial, sí, evidentemente, hai a mellor situación en o Bierzo, non? Primeiro porque hubo ese convenio que forzou o Parlamento Español, non? Por unanimidade, non? E logo porque, bueno, a propia Castilla e León tuvo máis remedio que asimilarse a esa necesidade, que é unha necesidade política en ese momento, sair ao paso. Nosotros tenemos un conocimiento del gallego, pero no lo hablamos. Mezclamos, hacemos una especie de, que le llaman la forma de hablar más que el lenguaje berciano, que es una mezcla y que a veces las expresiones más populares o más intensas son un poco gallegas. ¿Y usted, por ejemplo, habla Yo no hablo, o sea, entiendo. Yo cojo la televisión de Galicia y sigo una película o sigo cualquier cosa porque lo entiendo todo. Ahora soy incapaz de hablarlo, porque mi pensamiento no se estructura a coger la gramática gallega. Y hasta luego. Yo creo que cualquier persona antes de mí o posterior a mí no forzaría nunca tampoco la obligatoriedad del gallego, aunque sea oficiosa, porque sería contraproducente. Quizás Zamora tiene otras características, la zona esa que decís, pero Villafranca, conociendo a lo que es el Villafranca en su pasado y en su presente, hoy por hoy no tiene ningún viso de que pudiera, ni es inteligente de hacerlo. No Bierzo poden falar ou non falar galego, pero exactamente igual que en Vigo, insisto, que todo o mundo sabe que o galego é propio do Bierzo, eso non hai dúbida. O igual, o mesmo pasa na provincia de Zamora. A xente nova tamén fala, sí. Os que se crían por aí adiante, a mellor non. Pero eu intento, que teño netos e bisnetos, algúns son galegos. E intento que, aunque non o falen, polo menos contentan. Porque na escola non lles ensinan a escribir iso. Aquí non. Aquí que nos sigan enseñando castellano e o galego en Galicia. De aquí para lá falas galego, de aquí para cá falas castellano. Pois non, hombre, hai un margen de territorio que ten que ser imparcial ou ten que ser mezclado todo, porque é imposible facer unha línea divisoria así tan perfecta, non? Para nós, pois, ten un significado especial, non? O que toda esta comarca. Ibias, concretamente, pois é unha comarca rica, non? En música de gaita, fundamentalmente, máis que cantada. Polo menos os gaiteiros que coñece e as grabacións que teño, pois, asemellanse moito a como tocaban en Galicia fai 50, 60 anos. Eu sempre me tirou moito este tipo de música de gaita, música folk, este tipo, tirou moito. Eu empecé pues, en clases de gaita asturiana, gustábame a gaita, pues, lo que conozco, das Ancangas, estás en Oviedo, pues apunté a clase de gaita asturiana. Y a base de mirar, pues vamos a seguir, lo que decías tú, que había aquí un semipechado muy característico, que de hecho en la zona oriental de Galicia, porque hay la zona Fonsagrado por ahí, que es una frase muy típica de Galicia, contaban que los de Fonsagrado tocaban muy asturiano, y nosotros tocábamos muy galego, decíamos, coño, y que hay algo raro. Una terra de transición. Ya vemos que la nosa gaita incluso que sí que era puramente galega. Pero que claro, aquí toda a vida, fai moitos años, tocouse gaita gallega porque os gallegos estaban alaos e os gaiteiros estaban aí féndolas. A xente do Oviedo non chegaba a ter gaitas aquí. Antiguamente non había comunicacións, non había transporte. Esas referencias pues, están aí. E é lógico que si aquí hai un señor que lleva tocando a gaita 80 años, que lle enseñou a outra xente a tocar a gaita, enseñei o que el sabe. É lo que non pode ir a Oviedo e aprender a tocar gaita simplemente por ser allí. A facilidade é esa. O sea, a veces as fronteras non son tal. Entón, eu sí que teño escoitado moitas veces defendede o voso non seaxades galeguistas. Por exemplo, digo eu, o que levo encima
en cuestión de traxe era naquel momento, non? O que estou tocando son cousas que aprendín de sitios que son daqui, incluso do Concello de Vilafranco, do Concello de Corullón, ou do Bierzo, en definitiva. Si considerades que isto non é Bierzo, pois iso é outra cousa, non? Xa non só na fala neso, xa esa mezcla. Xa somos asturianos, indudablemente, pero con esa cultura que nos vende agora da terra da lava. Naquela era unha vida estupenda, sobre todo pos nenos, porque os nenos no campo é unha infancia moi feliz. Pero bueno, o peor foi cando tuve que marchar de aquí aos 13 años, que migrei na Coruña, como se dixéramos, non? E allí sí que me costou máis. A adolescencia ali sí que a pasei moi mal, porque echaba moito de menos a vida aquí. Cando ela me falaba de que nacera nunha aldea que era unha preciosidade, que tiña unha ponte romana e non sei que, entón, pois, a curiosidade se me foi picando o amor propio. A ver, eu nací en A Coruña, pero meus pais eran da provincia de Lugo. E cando conocín Asturias, a zona esta do que estamos a falar, gustoume moito. A min Ives me gustou moitísimo. No, pero porque temos influencias con Galicia, queremos a Galicia, como non vamos a querer a Galicia? Sí. E xa digo, non temos ningún problema de convivencia, temos muchísima relación con Galicia. Lo que non quer dicir que non nos sintamos tan asturianos como os de Sama de Langreo, eso está claro. Non, eso seguro. Sentimos tan asturianos como os que máis. As clases eran en castellano, lo que era a clase, pero despois os nenos acababas a clase e xa falábamos como se fala aquí, que é un galego un pouco raro, non? A Academia de Lingua Asturiana, que diferencia lo que é el asturiano, pero que falamos do occidente que ponen el nombre de a fala. El tema del occidente, a Academia de Lingua é un problema, porque cada año nos cambian el nombre. Nos poinos un año poinos el Bable Occidental, outro año poinos el galego de Asturias, outro año poinos el asturiano galego, ahora poinos a fala. Lo que falamos en el occidente de Asturias chama ya fala. A Academia de Lingua está reconocida a nosa fala. Bueno, para resumir, en Asturias falase asturiano e a fala. Aquí falan, o sea, o acento que hai aquí é un acento como o noso. E de feito, vos cando vades a Oviedo vos chaman galegos, non? Bueno, pero chamanos de tantas maneiras que tampouco. E que non que va, calquera persona que tú lle preguntes se sinte totalmente asturiano, aunque están falando que é galego, non deixa de ser galego, e iso é lo triste, pero dicen, non, isto non é galego. E non falamos galego como dicen algúns. Porque isto non é fala galega. Bueno, é unha mistura, como dicimos. É a fala, chaman de el Bable Occidental ou a fala, pero non é galego. Pero non é galego. E moitas palabras que hai que dicen que son galegas, pois non son galegas. A lo mejor se utilizan no galego tamén, pero non son. Se dices falar, ou se dices fabes, ou se dices facer, iso é del Bable tamén. Se tú dices fabes, en Valencia dices fabes, que son os valencianos tamén. Teñen que ser os filólogos, o sea, que está falando esta xente? Pois falan galego, o sea, claramente está definido. Os filólogos da Academia de la Lingua reconoceron xa, lo que pasa que el problema é el nombre, o sea, reconoceron lo que é a nosa fala. Usarán cursos de fala. Saben que é galego, pero lles molesta chamarlle galego, entonces vamos a chamar a fala, que desa maneira non é galego. Non nos soportan chamarlle galego, para eles é un tabú. Ahondan con si é a fala, si é gallego asturiano, ahora xa non soportan chamarlle gallego asturiano, ahora non sei como lle queren chamar, pero eso lingüísticamente, filolóxicamente é galego. Por iso ali os defensores do galego de Asturias sofren ás veces pois como certa persecución, son moi mal vistos, son como uns renegados, etc. E entón os que defenden a galeguidade pois están moi enfeblecidos, incluso atemorizados, non? Ali non, a veces non se expresan con liberdade. Home, eu tiven problemas, como dicía antes, pois, bueno, eu moitos momentos dixen que en Asturias se pode ser asturiano perfectamente e non incompatible con falar galego, bueno, todo ese tipo de cousas. Están publicadas, están en máis dun sitio, pero, bueno, a reacción en todo iso foi a de demonizarme. Foi un caso de tolemia, de frustración colectiva e de disparate fascistoide en algúns casos, non?
A Academia realmente exerceu de partido político, de forza política, e o obxectivo principal, que era o tema da lingua, pois quedou secundario, non? Moitos dos promotores, dos activistas a favor do asturiano, efectivamente viraron as costas a Academia. E eu penso que a Academia está nunha situación cada vez máis crítica, non soubo dar resposta ás necesidades sociais sobre a lingua asturiana, e agora, bueno, pois é un cadáver político. E a min incluso dame coraxe o non poder axudar a defensa da lingua asturiana, non? Pero non se pode, estaríamos tolos, non? Sobre a base da negación da galeguidade da terra e o navio. Pero terán que solucionarlo eles, si queren. La Academia de la Lengua Asturiana créase pues, en el año 80. Tiene unos precedentes anteriores que lle todo el movimiento desendolcau y todo el traballo desendolcau por lo que se llamó Concello Bable, que foi unha asociación cultural integrada e lingüística, integrada fundamentalmente por universitarios ou por xente que estaba vinculada, vencellada a la universidad. Y, digamos, el presidente de Concello Bable foi García Arias, que deixa justamente esa presidencia cuando se fai cargo de la presidencia de la Academia de la Lengua Asturiana. Bueno, en realidad la Academia de la Lengua Asturiana nació como Academia del Asturiano, efectivamente, en un momento en que ni siquiera se planteaba, porque la situación de tipo terminal del asturiano era tal que, vamos, no había ni siquiera posibilidad de plantearse con un mínimo de profundidad toda la situación y toda la complejidad lingüística. En Asturias tenemos una lengua propia, que es la lengua asturiana, conocida también con el nombre de asturiano y también con el nombre de Bable. Lo que pasa es que en la franja más occidental de Asturias, diríamos que la lengua propiamente autóctona participa de rasgos de tipo asturiano y de tipo gallego, y es lo que normalmente conocemos con el nombre de asturgalaico, gallego-asturiano. Que los falantes identifiquen la cafala y que, bueno, puede denominarse también eonaviego. En fin, son nombres diversos según quien utilice, quien se refiere a ella, ¿no? Esa fala ten un nome, chamase galego. Vamos a ver. En el norte de la península, desde Galicia hasta Cataluña, pasando siempre cuando vayamos por territorio, diríamos, de lengua románica, lo que se habla hoy todavía, se transmite de padres a hijos en buena medida, es fruto de la evolución del latín aquí, de Galicia hasta Cataluña, y naturalmente podemos seguir por el sur de Francia, etc. Eso quiere decir que hay un continuum lingüístico, que no hay fronteras tajantes entre lo que llamamos lenguas. Esto es lo que da pie para que unos se quieran tomar alegremente la justicia por su mano y decir que ellos llegan hasta tal punto y que por consiguiente su lengua llega hasta ahí, que hay que venir ahí y desembarcar y tomar posesión lingüística del territorio. Bueno, lá está o cadro de Rosalía e Eli de Curros, e os outros son cadros dos diferentes presidentes que tivo a Academia. E o próximo cadro pois será o de Barreiro Fernández, non? O futuro presidente. Faltan algúns cadros de aquí. Creo, sí. Nos traballos de codificación do Instituto de Lingua Galega dos anos 70 foi fundamental para nós, primeiro, termos recorrido absolutamente todo o territorio lingüístico galego. O sea, 3 persoas do Instituto de Lingua Galega estivemos, durante ano e medio, pateamos a Galicia administrativa e tamén estivemos en 7 lugares do Eonavia, en 5 do Bierzo e en 3 do que son as Portelas. Cando estamos falando de idiomas próximos, como é o asturiano ou galego, nunca podes marcar unha línea tallando, non sabíamos onde remataba. Ora, sabíamos perfectamente, polos traballos previos que había, de Damas Alonso sobre todo,
que despois que non había, incluso despois do Navia, se falaba galego. Outra cousa é que, bueno, pois agora coas campañas que hai por parte de, bueno, de certos sectores de Asturias, pois a identidade da lingua entra en crise, e a última proposta é a de crear unha lingua nova chamada, bueno, o nome ainda non está definido, entre galego e asturiano, outros usan tamén a denominación de onaviego, pero vamos, a idea era crear unha lingua nova en Asturias, co cal, pois, a teoría de divide e vencerás, pois, perfecta, funciona perfectamente. Pero quiero decir que es muy difícil poner... aquilatar. Es muy difícil decir hasta dónde llega una cosa y hasta dónde llega otra. Es el continuum lingüístico. Sí, é moi bonito continuo. Non sabemos se é, se non é. Hai soglosas que se separan con todos os argumentos, pero non é. Onde o latín porta é breve do latín, ou é breve do latín porta, da puerta, porta, ou polo que sea, non é galego. Onde permanece porta é galego. ¿Cómo se puede decir que el gallego y el asturiano se diferencian porque en un caso dicen terra corpo y en otro tierra cuerpo? Esta es la teoría primera de Menéndez Pidal, por un rasgo lingüístico. Claro, eso a algunos les viene muy bien. Lo dijo el maestro, lo dijo Menéndez Pidal, y ves toda misa. Pues no. Pero continuum, realmente, eso decía moi ben Ramón de Andrés, que é académico da lingua asturiana, cando critica a teoría do continuum de xente como García Ares, di continuum, parece que o único, o sea, continuum é todo na Romania, parece que o único continuum que hai é o dai. Estaba ahora trabajando un artículo. Lo que pasa es que es un espacio un poco exiguo, ¿no? Una cosa que no soporto es los cuadros torcidos, o sea que... lo quito. ¿Vosotros de dónde sois? Yo soy gallego, soy de Vigo. Ajá. David es asturiano. ¿Qué dice la filología respecto del gallego asturiano? Bueno, da la casualidad que yo ahora estoy ocupando un cargo político, pero yo soy filólogo también, es decir, yo sí tengo que examinar, ya no digo dar la opinión, sino constatar que lo que la tradición filolóxica dice, mayoritariamente yo no puedo engañar a la gente. La mayor parte de la filología hispánica y románica clasifica les fales del Eonavia, ya sea total o parcialmente, como formando parte del complexo dialectal gallego-portugués. Y esto desde Ramón Menéndez Pidal, Damaso Alonso, y pues, la mayor parte de la dialectología hispánica y románica, como digo. Y esto no es una opinión, esto es la constatación de lo que todos los filólogos sabemos. Él sabrá lo que dice. Yo sí tengo opinión, pero no para decirlo a la televisión. Claro. É que ninguén o cuestionaba. O sea, nin siquiera a xente da Academia de Lingua Asturiana que xo cuestiona nos anos 80 e ben entrados hasta o ano 87 e que tampouco cuestionan. Entendes? Aquí está o... Eso es Rubén Parrillas, ¿qué tal? Vamos a falar aquí un pouco con Paco. Como foi a decisión de nomear os académicos correspondentes para as portelas? Home, xo dixen aquel día cando fixemos aquí un acto moi bonito, moi solemne, un acto no que justamente Paco foi o protagonista. Nós o que pretendíamos naquele intre eran dúas cousas ou tres. En primeiro lugar, testemunhar o agradecimento a unha franxa galega que pensa en galego, que sinta a súa cultura, que se manifesta en galego, e que por razóns administrativas non é galega, pero que é galega desde todos os puntos de vista histórico e sentimental. Por vos, non por nós. Nós, ao fin e ao cabo, estamos anunciados. Gracias a vos, mantense este idioma, é capaz de xenerar cancións, obras de teatro, poesía, e iso é o que vimos a agradecer, a vosa fidelidade. Evidentemente, a Academia, a sedicente Academia Asturiana,
pois mandounos unha carta bastante, a súa presidente mandounos unha carta bastante pouco institucional, diríamos, acusándonos de que nos estamos entrometendo pois noutras culturas, noutros mundos e todo eso. Hai xente que confunde división territorial con división cultural. É un disparate. Nos entendemos que eso lle pues un poco, bueno, pues otra amuesa más del intento de galleguización, ¿no? Y mal. Bueno, yo volvemos a lo mismo. Las academias, que yo sepa, tienen potestad en el ámbito territorial de esa academia. No lingüístico. No sé lo que dicen los estatutos de la Academia Gallega. No sé lo que dicen. Por consiguiente, la Academia Gallega no tiene ninguna autoridad en Asturias. Non veo en absoluto motivo de conflicto. La Academia Asturiana, por cierto, tiene entre los académicos personas que son de la zona lingüística de fuera de las fronteras de Asturias, y los mismos estatutos de la Academia prevén también, tienen en cuenta precisamente la zona lingüística que rebasa las fronteras de Asturias. Entonces no podemos considerar conflictivo lo que nosotros mismos hacemos. En el fondo de algún galleguismo, de algún tipo de galleguismo, hay una especie de afán expansionista intentando crear o recrear una vieja Galicia, o Galiquilla, o Galaequia. Sí, sí. E os cataláns tamén queren conquistar Valencia. Y desde luego que no nos lo mezclen, o no se nos quiera tapar el afán expansionista político con la cuestión lingüística. Y entonces precisamente ese tipo de cosas hay que evitarlas, y como se evitan es tratándolas con la distancia necesaria, y el punto primero para poder tratar nada es el respeto a la frontera. El respeto a la frontera. Y una vez que exista el respeto a la frontera, podemos hablar de todo. Pero el respeto a la frontera, punto primero. Bueno, voy a beber este sidre a salud de Casa Muñiz, ¿eh? Exactamente, como tiene que ser. ¿Tú sigues en la academia? Sí. No sabía si seguías. Falamos galego y asturiano, si quieres. Mellor, ¿no? Y es que yo engarrábame con los niños en asturiano. O sea, yo peleábame con los guajes de la calle en asturiano. Claro, la versión de la lengua propia en este momento en la población gallega estándar ya mucho mayor que la fidelidad del leonaviego o del ciudadano de Ibias o de Grandas. Casi que yo podía asegurar esto. No puedo decirlo porque no tengo una encuesta absoluta, digamos, no tengo una inducción completa, como dicen los lógicos, ¿no? Para eso tenía que interrogar a todo el mundo, ¿no? Pero es evidente que no hay ese mismo orgullo. ¿Qué pasa? Que tú, si estás pelarría, como yo tuve antes pelarría, pero yo hago por otro, ¿no? Y si te hablar a los niños gallegos están escolarizados normalmente el gallego normalizado, claro, soy una maravilla de oírlo, ¿no? En cambio los nuestros, ¿qué? Están desamparados. Simplemente están desamparados porque nadie ellos dice que lo que ellos hablan en casa y es lo que tiene que se falar también en la escuela en los primeros grados de la educancia, lo mismo que allí mismo allá, no en un país extraño adueñado a 2000 kilómetros, sino a 1 kilómetro en pasando la ría. Claro, esto es una cosa asombrosa desde el punto de vista de la identidad. Esto no mata a nadie, desde yo, pero constituye un asunto político importante, ¿no? Como yo soy respetuoso y soy militante de lo pequeño en ese sentido, pues tomo muy en serio lo que pasa ahí, ¿no? Pero ¿qué es lo que pasa ahí? Lo que pasa ahí, como es evidente, es que la identidad, por así decir, general eonaviega, pues es fundamentalmente asturiana. La gente de allí, de la parte de acá, de la ría, pues lógicamente de toda la vida quiere ser asturiana porque eso son lo que tienen las fronteras. Las fronteras lo que hacen es afitar y afondar los sentimientos de identidad de la gente. Tiñas que ser galegos. Pagáis bien. No, hay que... Es muy tarde, ¿sabes? Si fuera antes, seríamos los unos años. Seguir así,
vas a andar cambiando os trastos da casa por outro. Pero a fala de aquí un pouco galega, si, non? Sí, de galego. É que isto... Non me jodas, non é galega, eh? No. Non é galega. El bable occidental... O limítrofe sempre é galega. Non é galega. Entra dentro del hable asturiano. Claro, era bable occidental ou azar. Aquí faz todos os años. E tamén entra dentro del galego oriental. Si bajáis a ver galego... Reminiscencias galegas, pero non é galega. Ese é o problema que No, se mete hasta Navia de Barca, vamos, me llevo. Ainda vamos Non sigas por aí. Pero eso non grata, eso é salsa. Vos ten aprecio, pero como sigas por aí, malos. Hecho del blog. Comentábamos antes. Estos del blog son la... Era de conseguir infraestructuras. Eso é moi bonito, aquela frase nunha conversa de Julio Cortázar falando sobre as fronteiras, Latinoamérica, as fronteiras, etc. E que decía, as fronteiras sonche como Ecuador. Cando eu viaxaba de París a Buenos Aires e volta, en transatlántico, na época dos transatlánticos, pois cando nos achegábamos ao Ecuador, o comandante do transatlántico decía ya a pasaxe, imos pasar o Ecuador, a xente debruzábase na borda, non? Para ver o Ecuador, non vía nada, non? Esta é a cuestión, non? O sea, a fronteira é, en principio, algo que é puramente imaginario, só que está marcada por institucións. As lindes, houve moitos tipos de lindes. As primeiras lindes foron as lindes eclesiásticas. De feito, o Xo Valdeorras sigue pertenecendo á diócese de Astorga. De maneira que, digamos, e as provincias, en boa medida, construíronse sobre as demarcacións eclesiásticas, episcopais, non? Cando se fixo a Constitución nin se sabía como iba a ser o mapa autonómico. É dicir, ninguén tiña escrito un guión que dixera que a Rioxa, ou que Cantabria, o que Madrid ian ser comunidades autónomas. Madrid en ningún momento quiso ser comunidade autónoma propia. Bueno, eu creo que a delimitación territorial das comunidades autónomas se limitou a continuar co que había. É dicir, que o territorio de Galicia pois foi o que estaba definido polas 4 provincias, o de Cataluña e dende Lienzo. O País Vasco, pois o mesmo, non? O Pacto da Transición foi un fraude. De acordo? Un fraude. Bueno, entón, eso leva ao extremo de que cando se establecen as autonomías, na Constitución establecese como se forman, como se configura unha comunidade autónoma. Sobre a base da unidade provincial, provincia. Pódense formar unha comunidade autónoma con varias provincias que sexan colindantes. Pero son as provincias. As provincias é unha demarcación da administración centralizada napoleónica. Entón, mantense eso para montar comunidades autónomas, manda truco. Entón, o límite provincial da provincia de Ourense, da provincia de Lugo, con referencia, polo tanto, a Asturias, con referencia a Bierzo León, con referencia a Seabra Zamora. Onde estaban? Non se tocaron. E a comunidade autónoma entonces sobre eso, para unha banda e para a outra. Hai temas sin solucionar. Os enclaves territoriais, estos os que antes me refería, que de vez en cando saltan tamén a palestra pública, por exemplo, o Condado de Treviño, que é un territorio enclavado no País Vasco, en Álava, pero que administrativamente pertence á provincia de Burgos, o Villaverde de Trucios, o Rincón de Ademuz, que está territorialmente en Teruel, pero pertence a Valencia, ¿verdad? A Comunidade Autónoma de Valencia. Hai varias dúcias de casos como este no territorio español e son cuestións irresolutas na división provincial de 1833.
se podía ter aproveitado o novo texto constitucional, a nova división territorial, para solucionar eses desfases territoriais e históricos, e non se fixo. En ningún momento se preguntou, cando se constituiu a Comunidade Autónoma da Galiza no ano 81, a todos estes galegofalantes, a todas estas galegofalantes, a que territorio querían pertencer. Nós o que aspiramos é a que esa consulta se dé. A partir de que se dé esa consulta, evidentemente, nós temos unha proposta concreta que está plasmada aquí neste mapa e non a ocultamos, mas por cima do que a proposta concreta da esquerda independentista está o que debe ser a consulta democrática á populación desas comarcas, que até hoxe, repito, non foi feita. Ese mapa é unha chorrada dun catedrático de Santiago que non ten nada que ver coa realidade. E vin o mapa ese, é unha tontería. Eso son imaginacións dunha persona que dice, bueno, pues queremos que Galicia sea hasta Reino Europeo. Pois non, non ten nada que ver. O feito de que este escrito en galego, pois é porque o señor que o fizo, pois era galego. Este historia que estamos falando, hai años xa que surgiu, non é un tema de ahora. Hai años que surgiu, que había aquí algo a gente que dicían que éramos galegos e nos galegos e toda esa historia. E xa hubo problemas por aquel entonces. Hubo problemas por aquel entonces. Xente de fora. No, xente de aí. No, xente da mesma xente de aquí. Por eso dicía que... Xente de aí. Donde somos sabémonos. O sea, mirar mapa y Villa está dentro de Asturias. El Bierzo está dentro de León. Fonsagrada está dentro de Galicia. Para la cultura que teníamos, hombre, creo que está clara, no hay andar con evidencias. La influencia cultural galega es terrible, o sea, bueno o malo, no sé, a mí no me preocupa para nada. O sea, incluso estoy contento, ¿no? Que si fuera asturiana ya y que hacer así de tal, estaría contento. E naturalmente, pois eu veo moito de chamarme Fraga, que é o monte primitivo, é o Urval dos alemáns. E veo moito de chamarme do lado da miña nai Iribarne, que en euskera quere decir no medio do pobo. Era un mal nome para un político, por certo. A súa nai era da Baixa Navarra. Era da Baixa Navarra. Digamos que pertence a Francia e outro territorio, digamos, reclamado, non, polos nacionalistas vascos. Pero os nacionalistas vascos están non só a perder o tempo, senón a ser unha fonte de criminalidade, como vimos estes días, porque cada un pode decir o que queira, pero ten que ver o nacionalismo con ETA. Isto é absolutamente evidente, ainda que algúns nacionalistas vascos se dan conta os límites que iso pode ter. Nesa zona da Baixa Navarra, pola súa nai ou por experiencias... Eu teño ido ali moito. E ve unha continuidade dun lado a outro. Sí, pero con unha evidente non influencia política de ningún tipo. Os de ali se sinten franceses, os de este lado se sinten españois, como é natural. Que ti teñas claro a problemática do Bierzo, a problemática do Navia ou da Seabra, ¿no? Bueno, pero na orden de prioridades do que tes por diante, non. Outro caso sería cando é unha realidade nacional moito máis consolidada socioculturalmente, sociopolíticamente, incluso asumido esa identidade polas clases dominantes internas, como o caso de Cataluña, e entón ocorre, pois, por exemplo, co plantexamento dos países cataláns, claro. Con esas cousas non se pode xugar e non se debe xugar. Eu son claramente un gran defensor das autonomías, claramente galego, claramente partidario de cultivar, especialmente, por exemplo, Portugal, por razón da comunidade inicial de cultura, pero totalmente enemigo dos nacionalismos que creo que destruen e non construen. Que falamos lo tuyo, Rubén, porque somos de generaciones que son compinches de esto. Pero hay otra generación por arriba de nosotros que, a no ser que sea como en el caso gallego de tradición nacionalista, esto que estamos hablando esto suena a chino. O sea, como un problema inexistente, ¿no? Un problema que supera, digamos, la supervivencia, la justicia socioeconómica y que además pone en duda la identidad española y que por lo tanto es objetivamente un mal. Hai unha sola nación en España e despois está compatible con nacionalidades históricas, con regións, etc., para formar o Estado que xe é posible. Un Estado con autonomías e con plena unidade. E con unidade básica garantida pola Constitución. El vivir nun medio como é o aldea pequena,
a meterte na ciudad, que para min pues, foi un cambio tremendo en todos os aspectos, ¿no? Pues lo primero que me chocou, por ejemplo, foi lo de ver aquellos trolebuses que había antes, que iban por... Con pértigas eléctricas. Sí, eléctricos. Bueno, aquello a mí me chocou muchísimo. Despois el mar, eso para mí foi impresionante, que nunca lo había visto. E, bueno... E os galegos. Más adelante os galegos, claro. Eu al chegar aquí a Galicia eu empecé a falar castellano porque senón se ríen de min, me acordo que se ríen de min porque si falaba el galego que se fala en Ibias, no, porque é galego, e se ríen de min. Que se ríen de ti, hombre? Sí, por exemplo, eu estuve traballando nunha fábrica e se me escapaba algo palabra en galego, pues se rían as compañeras. Tú, fíjate tú, sendo de Galicia, é que aquí en Coruña non se falaba galego nada. Del que falaba galego xa lle dicían que era un pailán. Estaba prohibido. Porque, sí, Estaba totalmente prohibido. tamén. Que non se vivira esas épocas estaba prohibido totalmente. O único que se mandaban era falar a lingua de Cervantes. A lingua de Cervantes. E mandabanche panfletos e andaban así. E de falar galego, bueno, nin por asomos. Bueno, é máis. Carlos e eu falábamos sempre en castellano, Sempre. E os hijos igual. Non se lles fala... Eu falaba galego era con meus padres. Bueno, lo que se fala en Ibias, non? Pero é unha situación que se estendía a outras familias, outros amigos meus que están nunha situación similar, que teñen orixe rural, pois a situación é a mesma. E quizáis a xente con máis sensibilidade agora, eu que teño 31 anos, e outra xente, pois sí, xa nos referimos a eles ou falamos con eles en galego, pero de pequenos, digamos, a nosa lingua nai é o castelán. Eu lembro que cando era máis novo, por exemplo, nunha situación, digamos, de máis agitación política e de idealismo máis juvenil, por dicirlo de alguma maneira, eu sentía carraxe porque meus pais non tiveran a coraxe de, pois, por exemplo, de prenderme no idioma que eles falaban, no idioma que falaba a miña avoa, e que a miña avoa tivera que cambiar o castelán. Pero, claro, eu penso que o tema é tan sinxelo como que, do mesmo xeito que meus pais aforraron para que eu pudera ir á universidade e pudera ter uns estudios e estas cousas, tamén me aprenderon o castelán para que eu pudera, digamos, ter unha posición máis cómoda na vida e un bon traballo, foi unha persoa de ben. Oxe, o mellor sería moito máis sincero facelo, non? Pero naquele entón non. Naquele entón non se vía con claridade que iba a ser unha lingua preponderante no país. E pues, tiñas esas dúbidas e medo tamén, non? Estamos nos para ser imperialistas. Ainda non conseguimos o noso, vamos a querer conseguir o que non é noso. Según como vayan as cousas aquí, me pode interesarme a mellor nacionalizarme portugués e seguir vivindo en Brión. Por qué? Ou irme vivir a outra banda do Miño, porque ali estou na normalidade. Está en portugués os cartéis, está en portugués, fala, por lo tanto, fala en galego. Nico é do Depor, a xo de Celta, xo do Porto, e do Lesa, Pacho do Compos, que é o de Braga, do Podo Sporting e Terisana. Vamos xogar a nosa liga e declarar a rebeldía. A galego-portuguesa, esa sí que interesa. Selección nacional da Galicia e Portugal, xogadores desta terra, mercenarios marionetas. Sei que vocês conhecessem o senhor e o Marcial, também conheço, não? Não conheço o senhor Marcial. Não. Rádio Galega. À noite ouvimos muito aqui também, o Marcial. Pero en a Radio Galega? Sim. Eu gosto muito, mas não tenho ali, tinha aquela antena. Aqui a antena é bem, muito. Não dá em todos os sítios. Aqui temos o problema da TV Galiza e do telemóvel, dos móveis também não temos. Este intercâmbio da fronteira, como existe noutras fronteiras, entre a França e a Espanha, entre a França e a Suíça, a Bélgica, a Alemanha,
Italia e outros. Eu fui a Pamplona com pessoa da família. A que estava a Carlos. tocar, Amir? É? A que estava a tocar? Nada. Estava a tocar agora. E nós que somos aqui, nesta aqui de Castro Laboreiro, somos acusados, quer dizer, passamos por galegos, quando íamos ao Porto muitas vezes, dizem, agora vocês são galegos, porque temos uma pronúncia muito próxima da galega. Sí, a nós no centro, claro. Eles já têm mais dificuldade para compreender espanhol. Isso é normal. É normal. Nós falamos um português a tirar a galego. Eu tenho livros ali, eu tenho um livro que vocês querem ler, que é escrito em galego, chama-se Safrânio. Não conheço. Eu tenho ali o livro, que é publicado pela imprensa, eu comprei aqui em Vigo. Estive aqui, refugiado. Era um deputado das Cortes, 1936. Andou fugido. Como se chamava? Eu vou buscar o livro, espera um bocadinho. Vocês, o português também o entendem bem. Sí. Pelo menos o nosso portugués. O noso portugués. Entonces, ¿por qué se quiere que el galleguismo esté presente en Asturias Occidental, en una parte de la Asturias Occidental, y no se plantea lo mismo al sur del río Miño? El Miño y una frontera, pero administrativa. Lo que se fala al norte del Miño y lo que se fala al sur, pues sí, igual. Porque el Estado portugués no lo toleraría, evidentemente. Y sin embargo, las diferencias lingüísticas que se pueden encontrar desde el punto de vista del continuum lingüístico entre el sur de Galicia y el norte de Portugal, pues son también un continuum lingüístico. ¿Ya fuiste de saber la exposición? Hace os 100 anos, non? Pues aproveitar despois. Sí, logo que saiu hai pouco esa proposta de unha academia galega da lingua portuguesa, pois que... Non sei nada, non conozo eso. Os portugueses non teñen a academia da lingua. Teñen a academia da lingua. Bueno, unha proposta que digamos, do reintegracionismo, Sí. unha alternativa... Non sei, non teño noticia deso. Nin algunha noticia aí, pero non... Vos, digamos, que leva a postura con respecto ao reintegracionismo? A postura é moi clara, nos defendemos o galego. O que non queremos é defender o portugués. O portugués o defendemos, evidentemente, como digo, a que... No, mira, perdona, pero la Academia Gallega no está hablando solo en términos lingüísticos. Porque si hablara, ya lo dije yo antes de alguna manera, si hablara solo en términos lingüísticos tenía que hablar también del norte de Portugal. Y no habla nunca del norte de Portugal. Prácticamente eran pintorescos os filólogos que históricamente dicían que fosen idiomas diferentes. Cando é que se rompe esa tendencia tradicional na romanística e comeza a falarse de dúas linguas? En relación, estou a falar agora de portugués e galego. Pois cando se lle abren portas ou posibilidades de futuro ao galego-portugués falado na Galiza. Nese momento é cando surxe con máis forza, fomentado desde as propias institucións, o movimento chamado isolacionista, que defende que o galego ten que constituirse en idioma independente, ten que ter un padrón e uns criterios escritos á marxe do portugués, ten que construir neoloxismos ou ben por libre ou ben dependendo do español, en lugar de ollar para os outros países que no mundo falan a nosa propia lingua. Quer dicer, non é máis que a bella fórmula do divide e vencerás. O soño, outra tolemia, non? Na Unidade Popular, pues, supoño que soñará con que o galego é a lingua de Brasil, como Camilo Nogueira e outra xente, non? Hai de todo, hai de todo. Hai unha lingua portuguesa, e logo nós temos unha lingua galega que é a que defendemos, non? Nos partimos do suposto se nos perdéramos, se fóramos succionados pola lingua portuguesa, eu penso que desaparecería, o sea, engordaba a lingua portuguesa, pero desaparecía a lingua galega, non? Eso temos moi claro. Nos teríamos que pasarnos a Lisboa e ser a academia galego-portugués ou algo así, non? Non, o que está claro é que o portugués é unha derivación do galego. Iso é así, lingüísticamente é innegable a unidade. Ora, tamén é innegable que hoxe nestes momentos hai o que máis nos separa hai diferencias de tipo fonético, que iso que impiden de outras cousas que poida haber unha ortografía común. Entonces, el río Miño, no se toca esa frontera. ¿Y la frontera del río Eo se toca?
De cuando acá. Sean ustedes coherentes, mantengan un mínimo de coherencia e a partir de aí podemos empezar a hablar. Todo o mundo ten a súa parte de razón, algo, o sea, ahora é... Pero que... Non sei que dicirche, non? O sea, é... Evidentemente, o idioma co que nós estamos máis próximos é co portugués. Nós non podemos non mirar a Portugal e a lingua portuguesa. Eso está claro. Que o que non se pode negar é que hai unha unidade lingüística que non vou dicir se son unha ou dúas linguas, aí non me vou pillar os dedos, non? Pero que é unha unidade lingüística, sí que hai. E que cun pouco de boa vontade, bueno, pues os portugueses e os brasileiros poden ler en galego, sen dúbida. É da editora Nosa Terra. Ah, é a Nosa Terra, sí, claro. Está a ver? Este esteve aqui. Esteve aqui em Castro Laboreiro, quando está aqui, no fundo. Esteve aqui em sítios que fala para aqui muitos sítios onde a teologia, os portugueses que... Diz aqui numa pá, diz aqui, vê, olha. A ver. A casa do Albino Acevedo, xente moi boa. Os portugueses son da mellor xente que eu tratei en toda a miña xa longa vida. Neste tempo combinou o cónsul argentino no Porto. Foi porque isto é tudo em galego mesmo. Eu esteve aqui no Rodeiro, acolá acima é o Rodeiro, acolá riba, o Rodeiro. Esteve ali, estive no Ribeiro aqui, refugiado muito tempo. Estou habituado a conviver sempre com galegos. Primeiro, antigamente, no contrabando. Mais tarde fui imigrante em França e em Canadá e agora tenho aqui pessoas familiares ali aqui na Galiza. E eu não me ajeito a dizer que vou à Espanha, não me ajeito. E é que a maior parte da minha idade é raro dizer que vão à Espanha. Vai-se à Galiza. Está a ver? É a Galiza. Antigamente, o meu pai que sempre trabalhou lá para a Espanha, na Espanha mesmo, a Espanha profunda, Brasadilha, Torremolinos, lá Madrid, isso ia para a Espanha. A Galiza representa para Portugal uma moça muito linda, uma moça muito bonita, muito rica e muito inteligente. Portugal queria casar com a Galiza, só que ela escolheu casar com a Espanha, porque era mais rica que Portugal. Todavia, estão à espera, Portugal está à espera que a Galiza se divorcie da Espanha para casar com Portugal. E o galego respondeu-lhe, tanto se querem, tanto se amam um ao outro, que cedo ou tarde Madrid e Lisboa tendrán que deixar-los casar. Os portugueses é moi fácil entenderse, recordando sempre o que me dixo un alcalde fai moito tempo, somos pobres irmáns e por isso non nos podemos casar. É unha boa frase para entender moitas cousas. Na minha maneira de ver, já foi bem mal ter-nos separado. E que Galicia é Portugal? Espanha é Portugal. Era mellor que estiveramos... Claro que se estivermos juntos seria mellor, porque a empresa, quanto máis forte seja, máis facilidades ten. E como unha empresa qualquer de construción ou de outra coisa, quanto máis pequena, máis dificuldades. Fala com os portugueses, nós, Vasco da Gama deu volta ao mundo, descobrimos o Brasil, daqui e daquela, uma propaganda, monumentos. Fala na Espanha, como sabe, porque a Espanha é escurial, porque a Espanha dominou o mundo, porque na Espanha não se ponia o sol. Desde Filipinas até Chile não se ponia o sol, claro que não. Nascia daquela, vinha para aqui, na Espanha não se ponia o sol. E esse patriotismo da grandeza que existe, depois os periodistas estão sempre também a tocar naquilo, é claro. Vai à França, la France, mais c'est un pays qui a donné leçon au monde, la leçon de la gentillesse. C'est en France que les gens se sont battus pour avoir ses droits, etc. A França está sempre, na França bateram-se para ter os direitos, daí da liberdade. Paris é a cidade de luz. Vai à Itália, qual é a Itália? A Itália é o più país do mundo, não está o Papa, na Itália é só o Papa. Ora, assim é impossível fazer uma união. Se você agarra a sua casa e a sua família, então eu tenho que agarrar a minha. Não é? Esta festa, por exemplo, é unha historia que é o quinto ano que se fai. É un encontro de galegos e asturianos e facémolo pois, aquí nestas bodegas e tal. Aquí non hai ningún tipo de
historia, joder. O sea, aquí ves a tomar uns viños, a pasalo ben, a tocar a gaita, e non hai máis polémica. Está mi sobrino. Pois nada máis, aquí o que temos contra os galegos é todo eso, así que é ben pouco o que temos contra eles. No, bueno, yo digo que somos más gallegos que castellanos, aunque pertenezcamos a Castilla. Somos castellanos. Bueno, sí, claro. Ah, eso é Galicia. Eso decían os propios asturianos. Non quero decir nada. Decían os asturianos que non eran libias, porque de Libia seguramente non vas a oír a naide ou prácticamente a naide dicir que somos de Galicia. Bueno, eu digo que si tuvera que ser galego, pues era galego tranquilamente. Pero ser galego non é ninguna deshonra. Ni ser catalán, ni ser vasco, ni ser nada. Eso non é ninguna deshonra. Pasa que somos de aquí e isto é Castilla, non é Galicia. Sí, señor, isto é Castilla. Pensei que o señor asturiano, meu carne pois, pero o señor asturiano. Vale, culturalmente, pois, señor bastante diferente aos de Piloña. Si vos arregmabas a Galicia, a mellor tiñas mellores infraestructuras ou algo así, non? Non, preferimos casi seguir como estamos e deixarnos a propia identidade. Tú deixa que ofrezan despois, estudiamos. Deixanos a propia identidade. Ofrezan Amador é mellor negociador. Pero non quita que Asturias podese compartir as dúas culturas, como se comparten as dos gaitas, como se comparte el viño e a sidra, como o queixo cabral e o queixo gamoneo, non hai ninguna polémica, como a lousa e a teja. Non hai xente máis tonta que a castellana. E todos saben castellano, claro. Porque non só saben o castellano, me cago na puta, aunque sean estudiado. Hai moitos castellanos que saben inglés, francés, alemán e moitos idiomas que son máis importantes coa que falamos por aquí, non? E a nos, sen ir á escuela, nin cousa ninguna, dominamos 3 idiomas. Algo na puta, e podémoslos falar. Sí, pero si te preguntan como se escribe... Para facer algo de campaña aquí para ver si anexionades esta zona. Pois entonces, non sei, igual tes algún problema como decir Non lle deixes ir por San Juan. Si saben os castellanos que le chamei tontos. Yo casco galego, cando vayas a Galicia. Asturias, o una de dos, o somos meteorólogos o somos lingüistas. Son dos grandes aficiones frustradas nuestras. ¿De dónde eres? De Vigo. Ay, Dios, de Vigo. Pues yo iba a decir que yo de Ourense, no, y mentira. Pero estoy casada con un paisano de San Ciprián das Viñas, Ourense. ¿Así? Sí. Y la mía casa de Urieu, gallego y Íñigo Viciar. Con techo da morriña e volvimos llegar. Vai ser un placer introducir a madame a toda a historia sexual. Bésame, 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 soy gallego, bésame, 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 soy gallego, bésame. Bésame, bésame, soy gallego, bésame. Bésame, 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 soy gallego, bésame. Bésame, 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 soy gallego, bésame. Bésame, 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 soy gallego, bésame.